Circo Valla é unha experimentada compañía que nacía no ano 2003, cando seus dous compoñentes, Charo Amaya e Javier González, coincidían nos seus estudos de circo e teatro en Madrid. Nestes anos de percorrido, a parella artística ten desenvolvido unha linguaxe escénica propia, capaz de conquistar públicos de todas as idades e tamén de todas as nacionalidades, usando sempre o humor xestual como base dos seus espectáculos e o circo como ferramenta principal. Durante máis dunha década de traballo, o Circo Valla ten representado os seus espectáculos en toda a xeografía española, pero tamén en países como Alemania, Italia, Croacia, México, Palestina, Portugal, Jordania ou Etiopía. O que non cabe dúbida é de que en Ourense, nenos e maiores, pasaron en grande con estes dous cómicos.